Antes non había tracción mecánica e se utilizaba a tracción animal, que era a forma de traballar o campo desde a época dos romanos. Entón, máis tradicional que isto non hai. O que pasa que agora pois, se perdeu porque non hai xente que traballe con este tipo de caballerías, con animales, e sobre todo por o esforzo que require manter unha caballería, e tampouco hai moita xente que queira utilizala de momento, non? Porque non é moi accesible. É o menos dentro da agresión que é unha viña ao medio ambiente, tú implantas unha viña en un ambiente que non é o natural, por dentro deso pois, é o máis respetuoso con todo. A parte que non compacta a terra, é un mecanismo fantástico para traballar a terra. En realidade que todos son ventaxas. Si é verdade que neste momento non é a mellor época para facer este tipo de labores, o que pasa que, bueno, cando consigues que che veñan aquí, porque esta non é fácil conseguir estas caballerías, a función que fai, pois, romper un poquinho da estrutura superficial da terra, limpiar as malas ervas, meter oxígeno, facer que sea un poquinho máis permeable aos rocíos, a auga que pode caer a partir da hora, e despois, pois, basicamente, estruturar e ventilación da terra. Normalmente se traballaba con machos ou mulas. Machos son, bueno, toda a mesma familia, pero son matices, non? Tamén se utilizaba en zonas onde había máis ladeira, as plantacións en ladeira con burro, era o máis tradicional. Si ten que seguir traballando na viña, a deixan aquí, se non, se ten que desplazar a outro sitio, pero sempre queda en un entorno natural. Se lle pon un pastor eléctrico, un sitio que non haxa moito ruido para que non se moleste o animal e nada máis. Máis respetuoso po medio ambiente que isto non hai, e aparte que é unha fonte que genera traballo, que é outra forma de medio de vida que se pode instaurar nas zonas rurales onde non hai moitas alternativas, pois esta é unha alternativa fantástica, non?